Os funcionarios da Xustiza chegaron nesta xornada ao pleno da corporación, nesta ocasión grazas a unha moción presentada polo Partido Socialista da cidade, onde solicitaban o apoio da corporación ás traballadoras e os traballadores desta administración. Levamos 60 días de folga e non hai por parte do Goberno da Xunta vontade de alcanzar un acordo. A prepotencia e a soberbia do señor Feijóo, do señor Rueda e do recén empoderado Valeriano Martínez, concelleiro de Facenda, fan que todos nos demos conta de dúas cosas. Por un lado, da calidade humana que teñen e, por outro, da gaiola de grillos que é o Goberno da Xunta. A consecuencia desta ineptitude, as consecuencias están sendo gravísimas, tanto a nivel social como a nivel económico. Este país non pode levar máis de 2 meses coa xustiza paralizada. Por iso pídolle, señor Moreira, que fale cos seus amigos de Santiago e dígalles que teñan dignidade, que está da súa man desbloquear este conflito. Unha moción que apoiaron dende a Marea. Unha das folgas máis prolongadas no Estado desde a morte do ditador. Desde logo, a nosa total simpatía pola súa causa e o noso desexo de que a xustiza finalmente se abra paso tamén para os traballadores da xustiza. Polo tanto, imos votar a favor desta moción. Tamén dende Ciudadanos, pero con un engadido. Por eso, a maiores de mostrarnos nuestro voto a favor a esta moción con la que estamos absolutamente de acuerdo, sí que nos gustaría proponeros que en el punto número 1, donde se pide mostrar su apoyo a la convocatoria de huelga y a las justas reivindicaciones laborales de los trabajadores y trabajadoras de la Administración de Justicia de Galicia, añadir y también a los ciudadanos, empresas y colectivos que están sufriendo las consecuencias de esta huelga. É unha moción que tamén apoiaron dende o Goberno local. A dificultade que hai en manter unha folga destas características, ademais, co papel incendiario que está tendo o vicepresidente da Xunta en todo este conflito, porque máis alá de intentar chegar a algún tipo de acordo ou aproximar posturas, dedícase a filtrar incluso datos de representantes sindicais para intentar minar o colectivo de traballadores e traballadoras, cousa que, por outro lado, somos plenamente coñecedores de que non está conseguindo. E para empezar, quería transmitirlle ao señor Moreira que as argumentacións do Partido Popular e as que deu hoxe aquí, ao longo de todo o pleno, pero neste punto en concreto máis, son tan creíbles como o máster da señora Cifuentes. Foi o PP o único partido que votou en contra ao considerar que a Xunta está poñendo sobre a mesa unha oferta máis que suficiente e que recolle as reivindicacións deste colectivo. Se pedía que os funcionarios de Xustiza de Galicia estiveran por riba da media. Na primeira proposta estaban por riba da media. Logo non valía a clasificación porque había que considerar que os funcionarios das comunidades autónomas que dependen do Ministerio considerasen solo como unha. Bueno, pois, ainda non compartindo ese criterio, se cambiou a proposta e agora se está por riba incluso dos funcionarios das comunidades autónomas de territorio Ministerio. E hai un compromiso dunha cláusula de que en calquera momento que se modifiquen as condicións dos outros funcionarios de outras comunidades se vai manter por riba da media. Por lo tanto, nós queremos que se resolva o conflito e, desde logo, que o que se está ofrecendo a nós nos parece, creo que máis o que se podía esperar da Xunta de Galicia. Finalmente, esta moción, co engadido de Ciudadanos, quedou aprobada cos votos a favor do PSOE, BNG, Marea e Ciudadanos. Un pleno onde tamén se aprobou, nesta ocasión por unanimidade, instar a Xunta de Galicia a que comece canto antes os traballos de mellora das instalacións da residencia de persoas maiores en Campolongo. Señor Agustín Fernández, ten a palabra.